Bienvenidos a todos y a todas a un nuevo programa de Cinefilia. A estrea este ano de The First Slam Dunk, da segunda tempada de Tempo de Victoria e do sequel de Campeones, lévanos a falar da relación entre o cine e o baloncesto. Patrick, you think the Lakers can win another title? You bet. Any advice for your opponents? Better watch out. Magic back, baby. A estrea in HBO Max da segunda tempada da serie de ficción Tempo de Victoria, as recentes estreas ao cinema do anime The First Slam Dunk e de Campeones, lévanos a abrir una digresión sobre aquelas películas que están relacionadas con los deportes máis representado polo cinema, o baloncesto. Brian, estoy súper orgullosa de ti. A primeira película que queremos lembrar é a de Hoosiers, máis que ídolos, do 1986, de David Anspaugh. O film conta a historia dun entrenador dun equipo de baloncesto de Indiana, o mesmo onde moveu os primeiros pasos Larry Bird. O igual do que pasou na realidade o equipo de Bird, no filme o entrenador terá que demostrar que un equipo con recursos escasos pode competir con rivais de primeira. Mentre a comedia terrorífica e o fine juvenil colócase Teen Wolf, de Rod Daniel, protagonizado por Michael J. Fox. Un estudiante de instituto descobre que é un lobisome. Ainda que nun principio o seu estado provocalle preocupación, aos poucos irá desenvolvendo as súas novas calidades, que o convertirán na estrela do seu equipo de baloncesto. Nos filmes de Spike Lee fítase a miúdo o baloncesto, pero a longametraxe onde se deporte é o verdadeiro protagonista é Una mala xogada, do 1998, protagonizado por Denzel Washington e Ray Allen. Game time. Tenemos demasiados jugadores con la piel equivocada. Sois deportistas, eso sí. Pero los monos también. En Camino a Gloria, do 2006, o director James Gardner conta-nos outra fábula, inspirada en feitos reais, sobre un entrenador de baloncesto e o seu equipo. O baloncesto, neste caso, é un pretexto para falar sobre os problemas raciais da América universitaria nos anos 70. Estoy tan harto que esta noche he tomado la decisión de terminar con ellas para siempre. Latin, Flournoy, Orsten, Keiger, Worsley, Hill, Sed. 5 titulares, 2 suplentes. 40 minutos, 7 jugadores. Mañana en la final solo pondré en la cancha a los jugadores negros. Así de simple. Football is fun, but it don't sell sneakers. To move merch and inspire rap lyrics, they need your services.
No 2019, Steven Soderbergh estreó I Flying Bird, un drama grabado con un iPhone que intenta contar os negocios o que está escondido detrás da NBA. On top of a game. I can see a whole infrastructure that put the control back in the hands of those behind the ball. Hay un anno estreóse en Netflix Garra, una agradable película sobre o baloncesto interpretada por Adam Sandler. En la cal participan moitas estrelas da NBA. Un agente de Filadelfia con aspiración a convertirse en entrenador busca a nuevos talentos por Europa. Finalmente atopará a un futuro campeón en España. We train him, get him in NBA shape. What do you say? Not gonna happen, Stan. You just gotta get back out there. Cuando el mejor atleta del mundo, Michael Jordan, forme equipo con el personaje de animación más querido del mundo, Bugs Bunny, no te lo vas a creer. No ámbito da ficción, pero también da animación, non podemos esquecer a Space Jam, film do 1996 onde os Looney Tunes xogan o baloncesto xunto con Michael Jordan. O filme tivo un sequel no 2021, onde a estrela da NBA, neste caso, foi LeBron James. Pero nesta ocasión, o filme non conseguiu gañar o partido coa crítica e co público. Ay. No falla. Welcome to the Space Jam. Van a ver lo que es la vieja escuela. Outra animación que non tivo éxito esperado é Ups, unha animación para adultos de Netflix do 2020 que se quedou nunha soa tempada. Right here. Recentemente estreouse The First Slam Dunk. Non è necessario ser aficionado do baloncesto ou da cultura xaponesa para gozar deste filme. Os valores que transmite son universais. Ademais, é unha película con ritmo intenso, unha proposta formal moi cuidada e unha banda sonora explosiva. The First Slam Dunk é un excelente anime, moi ameno e recomendable para todas as idades. Está baseada na serie de manga Slam Dunk e dirixida polo seu creador Takehiko Inoue. The first Slam Dunk. It is Indiana State against Michigan State. I'm Bryant Gumbel, and the fans here are going bananas. I mean, let's face it, if Larry Bird were black and came from Chicago, it wouldn't have been as big a deal. They were polar opposites. One black, one white, one outgoing, one shy. That was the charm of the attraction. The Bird against Magic. All of the superlatives have been used. No ámbito documental, non podemos esquecer a Magic and Bird, una extraordinaria reportaje producida por HBO sobre a rivalidade histórica entre Magic Johnson e Larry Bird. Dous campeóns cunha personalidade moi distinta que cambiaron para sempre a historia deste deporte. There he is, Dick. Look at they having sandwiched it. I want you to feel the tears that I felt when I won the first one. O Último Baile é outro gran documento sobre o básquet, esta vez centrado na vida e nas conquistas deportivas do outro campeón, Michael Jordan. Esta docuserie de 10 capítulos está repleta de material inédito dos anos 80 e 90, relacionado co lexendario xogador, pero tamén sobre os Chicago Bulls. De feito, o Último Baile é tamén unha homenaxe a un grupo de profesionais extraordinarios. Let's keep this team together. Is there any doubt that Michael will come back next season? And Dennis Rodman. How will the Bulls ownership deal with their aging stars? Of becoming something transcendent, you can see it evaporating. Introducing the towering point guard from the... Me llaman Magic Johnson é unha das últimas entregas sobre a NBA. Estreouse o ano pasado, no mes de abril, en Apple TV. 4 episodios documentais centrados sobre a vida de Erwin Magic Johnson. A miniserie está moi ben documentada, aínda que, quizás, demasiado autocelebrativa. Magic. I learned how to smile because of Magic Johnson.
Outro documental que non queremos esquecer neste especial sobre o cine e o baloncesto é Afero 5, de Gonzalo Suárez. En novembro de 2006, Suárez tivo un accidente que cambiou a súa vida, excepto o seu desexo de converterse en director de cine. Sen deixar nunca de gravar, empezou a practicar o baloncesto en cadeira de rodas. En Afero 5, Suárez consegue condensar en case 80 minutos máis de 10 anos de material, centenares de horas de diferentes formatos e experiencias. O documental está disponible na plataforma digital de Filmin. Jamás pensé que una silla podría convertirse en mi mejor amiga. Comenzaba mi vida a 0,5 metros del suelo, en un traveling eterno. ¡Qué honor que un profesional como tú esté interesado en trabajar con un equipo como el nuestro! Interesado no sería la palabra. Ni equipo tampoco. Entre as películas de ficción máis recentes, non poidemos esquecer a Campeóns, de Javier Fesser. Protagonizado polo ferrolán Javier Gutiérrez, xunto a un grupo de 10 rapaces con discapacidade, o filme recaudou máis de 4 millóns de euros. Pero, sobre todo, o filme chegou a conseguir o obxectivo de concienciar un pouco máis o público sobre a diversidade funcional. ¿Preparados? ¡Sí! ¿Listos? ¡Sí! Este verán estreouse a secuela Campeonex. Pasouse do baloncesto ao atletismo e ao e-sport. O igual que a anterior, Campeonex é unha película entretida para toda a familia, un trasfondo social, unha mensaxe positiva, pero que non conseguiu manter a frescura da primeira. Imagínate con... Inscrito positivamente en la modalidad de atletismo. con el atletismo. Look, Irvin. O diretor Adam McKay volve resucitar unha década de espectáculo dentro e fora do campo dos Los Angeles Lakers. Esta segunda tempada de Tempo de Victoria, estreada en HBO Max, ten a mesma impecable posta en escena da primeira e mestura diferentes formatos, dende o celuloide, pasando polo vídeo digital e o Super 8, creando un resultado moi original. Os fans do baloncesto, e non só, disfrutarán moito en revivir unha das páxinas gloriosas da NBA, con todos os seus claroscuros. Tamén nesta segunda tempada de Tempo de Victoria, o espectáculo está asegurado. Would you say your head coach, interim coach, or... You look good in that chair. Probably something, huh? A woman owner. You could bring him home 100 trophies. You're never going to be his favorite son. They're the dynasty. We're the flash in the pan. And that's all we're ever going to be. Until we beat the goddamn Celtics. Fuck Boston. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o gran placer de ter conosco a actriz, presentadora, pedagoga teatral, guionista e máis cousas que seguro que me olvido de alguna, Estíbaliz Veiga. Que tal, Estíbaliz? Benvida a Cinefilia. Estou encantada de estar aquí contigo e co teu equipo. Estaba para dicir tamén casi influencer, porque estás moi activa nas redes sociais, a verdade, pero non sei se é unha palabra que che gusta ou non. Mira, en realidade as redes sociais as emprego como ferramenta. Sí que é certo que fixe un máster, un curso de xestión de comunidades virtuais, porque vin que era necesario para poder empregalo correctamente na procura de traballo, na procura de visibilidade, de que se saiban o que eu podo humildemente ofrecer. Pero, bueno, non é a túa principal actividade, claro, para nada. Vamos a puntualizar. No, para nada. Son activa en redes sociais e que é certo que me gusta traballar con fotografía, editar reels a nivel usuaria, evidentemente, e se diso se pode sacar un proveito para a parte profesional, pois, por suposto, benvido será. Con moito xeito, porque é un mundo novo que está, pois iso, sen protección ás veces, hai que coidar moito o que un colga, o que un di, o que un defende, porque iso queda aí.
Iso queda aí e hai que miralo sempre. E, bueno, a min gustaría falar do teu último proxecto, pero sei que non podemos desvelar moito, sabemos que é unha produción de Bambú, que se vai a ver en Netflix pronto, que é unha serie, e faz un papel, non, neste proxecto. Sí, teño a sorte de facer un papeliño moi pequeno, e ademais de poder compartir experiencia coa nena protagonista. Pola miña faceta de pedagoga teatral, coach de xóvenes actrices e actores. Sí. Porque esa faceta tamén é interesante que explicases ao espectadores de Cinefilia en que consiste, porque é moi importante ese traballo de preparación antes de ir a rodar e durante a rodaxe, non? Tamén con xóvenes actores, con nenos, con nenas... Sí, efectivamente. É unha figura relativamente nova, sobre todo aquí en Galicia, porque non estaba tendo presencia nas rodaxes, non? O que sucede é que cada vez parece como que hai máis nenos e nenas e adolescentes que están presentes nos guións. Polo tanto, para protexelos, para poder estar indo da man deles durante a rodaxe, e nos previos, como moi ben apuntas ti, esta figura o que fai é traballemos as secuencias, traballemos o personaxe, traballemos as características, as circunstancias dadas, as relacións de cada un dos personaxes que lles corresponden facer a estes actores e actrices noviños, pero tamén sendo conscientes de que teñen a idade que teñen e que hai que amparalos, protexelos. A lei xa o fai, pero nós, individualmente, temos esa relación íntima e máis estreita con eles para que cando teñen algunha inseguridade, algunha dúbida, algún descoñecemento, porque é obvio que son moi noviños e non saben o que é un plano curto, un plano americano, e todas esas cousiñas sí que llas podemos explicar, ademais da parte emocional, que é tan importante, porque nós somos adultos e temos que autoxestionarnos, ou iso deberamos, pero a un rapaz de 13 anos ou unha rapaza de 10, hai moitas cousas que afortunadamente a vida non lles puxo diante. Se están interpretando un personaxe de drama e teñen que chegar a cadar certas emocións. Eu, desde a miña humilde opinión, creo que non hai que leválos a ese sufrimento senón traballar corporalmente, traballar sensacións, non chegar a que les sufran, porque iso é injusto que tan noviños teñan que aprender o que significa, pois, unha morte, bueno, algunhas cousas que eles por vida non teñen todavía adquiridas. No, e ademais é un traballo moi importante porque a naturalidade que sae despois desos actores e actrices notase na pantalla e o espectador aprecia, non? Ti fixeches este traballo en Rapa, por exemplo, ou en Fatum, non? Tamén, e se nota, non? Ao final o espectador o aprecia. Grazas, moitas grazas. A verdade é que tive moitísima sorte cos nenos e nenas que me tocaron, porque en Fatum, que foi unha experiencia extraordinaria, estiven, a verdade, moi de preto cos dous protas, de verdade que namorei nos outros proxectos tamén, e neste último que veño de facer, xa o veredes, maravilla pura. Pero, claro, en Fatum, que pasaban, a peli xa está estrenada, xa se pode falar abertamente. Ademais está en plataforma tamén digital. Efectivamente. Bueno, Juan Galiñán, foi Juan, o director, deixoume liberdade para poder aplicar as miñas maneiras, non, de levar a cabo o que eles interioриzaran o que estaba sucedendo ali. Evidentemente, nunca nunha realidade, non hai realidade, é unha ficción, polo tanto, é un xogo, to play. Sí, que é a definición de actuar. Exacto. Entón, eu con... En francés, non? Jouer. Efectivamente. Porque, mira, unha cousa que eu sempre lles digo aos rapaces, os gatos, por exemplo, xogan dende que son pequeniños ata que morren. O concepto de deixar de xogar é humano. Por que non podemos seguir xogando os adultos? Por que non?
porque socialmente está mal visto que un adulto ou unha adulta se comporte como un neno ou unha nena. Se nós, os actores, facemos isto, estamos xogando a ser outros personaxes. Polo tanto, os nenos tamén xogan, e as nenas. Entón, desa maneira un pouco naif, quizáis, de explicarlles o que estamos facendo, empezamos. E conseguimos que unha secuencia dramatiquísima poda convertirse nun xogo. Nos divertamos e podamos incluso bromear, facer brincadeiras co que sucede. Por iso me gusta tanto ese traballo, porque eles teñen o propio de nenos e nenas, que é ilusión, inocencia, luz. En Fatum, pois, como che dicía, namorei dos dous, e despois nos outros proxectos que estou, cada vez me sorprende máis este traballo de coach, porque é realmente gratificante. E con respecto aos teus traballos en televisión, estás agora con un novo proxecto, tamén con Facendo Américas tamén, non? Sí. Sigues aí. Bueno, fálanos un pouco destas experiencias. Vale. Deste novo programa, tampouco che podo dicir o título. Lo que podemos contar. Parece que estou con un secretismo, pero é que é así, por contrato. Hai a confidencialidade, sabemos, e no fin é así, coas produtoras, entón, exacto. Non imos a desvelar. Nos debemos a eles e a elas. Entón, bueno, é un proxecto que é, quizáis, un dos máis importantes para min de toda a miña carreira, este programa novo, porque, bueno, eu sí que, como veredes nas miñas redes, teño unha parte un pouco activista, que sigo unha liña tratando de defender certos aspectos que me parecen realmente importantes para tratar de mellorar un pouquiño o mundo. Un deles é a igualdade entre homes e mulleres. Neste programa teño a sorte de poder entrevistar a grandes mulleres que romperon o teito de cristal. Son 13, bueno, non son 13, son 14 porque nun dos programas hai dúas, de todos os sectores, de moitos sectores, e onde puiden compartir con elas historias de vida, obra, ilusións, disgustos, loita en soidade, realmente aplaudible. Para min este programa en concreto é un dos proxectos máis bonitos e que máis orgullosa me fan sentir. Baixo a dirección de Ángel de la Cruz, con Ézaro Films, cunha equipa maravillosa, moi afortunada. Tamén con el, en América, estamos pendentes da estrela desta terceira temporada. Sí, tamén un proxecto que me fixo moi feliz porque aprendí moitísimo. Tiven a sorte de poder entrevistar a persoas que non sei moi ben como definilo, pero que son heróis e heroínas, persoas que conseguiron do outro lado do Atlántico levar a cabo unhas carreiras impresionantes vindo da nada, saindo de aquí coas mans baleiras e con moitas vaguas nos ollos. Así que a miña admiración rotunda. E entrevistaches personalidades do mundo da política, escritores, autores. Como te preparas para facer esas entrevistas normalmente? Pois mira, é certo que sí que impresiona un pouco, non? Por exemplo, cando entrevistei o presidente de Panamá, estaba, teño que dicilo, tiña unha sensación de nerviosismo, de isto ten un protocolo, ten uns parámetros, non podo saírme deles, obviamente. Pensei moito en meu avó Antonio de Celeiro de Mariñaos, que el era un home de aldea, que non fora a universidade, pero que era un home moi de palabra, de valorar moitísimo, vaya redundancia, os valores do que estaba diante del. Concentréme moito niso, en escoitar moito o que me estaba dicindo a parte humana da persoa que tiña diante de min. Despois tiven a sorte tamén de entrevistar
a vicepresidenta de Uruguai, que foron 3 horas de entrevista, ainda que despois se montaron 50 minutos nada máis, pero que coincidíamos en moitos dos principios e valores, como mulleres, como humanas, deste mesmo planeta, aínda que separadas por un océano, pero coa mesma enerxía común. Adolfo Pérez Esquivel, o Premio Nobel da Paz, pois acabei chorando e emocionándome, porque, claro, cando alguén che conta que sobrevive a un voo da morte, grazas a Joan Baez, bueno, e a moitas máis presións, que consigue, cos petos baleiros, encher aldeas onde os pícaros, os nenos, pícaros dicimos na Mariña, os nenos e as nenas poden ter un amparo. Ves a ese homiño que defende o amor por derriba de todo e dices ti, que pequeniña son moi pequeniña, pero non porque el teña ese premio Nobel da Paz, senón polo grande que é como humano. Por iso creo que sempre que me sento diante de alguén, como diante de ti, me quedo sempre coa parte do humano. Pues moitísimas gracias, Estíbaliz. Non hai máis tempo a disposición, pero podemos seguir a entrevista noutro momento cando xa podemos comentar, ademais, máis información sobre estos teus novos proxectos. É verdade que pintan moi ben. Tes outra casa aquí en Cinefilia e moitas grazas outra vez por compartir as túas experiencias e a túa ilusión con todos nós. Unha cousa que sí que quero dicir, que por favor que vayan ao cine ver o Meu Can, que non o dixemos. Sí, se non foron aínda a ver o cine o Meu Can, pois siguen na carteleira programándonos nalgún cine, así que seguir apoiando o cine galego independente. Moitísimas grazas. Antes de despedirnos, hoxe queremos lembrar unha interesante actividade que se vai desenvolver o martes 7 de novembro no Centro Cultural Marcos Valcárcel de Ourense. Terase un convenio organizado polo Consello da Cultura Galega sobre o pensamento do cineasta e poeta Pierpaolo Pasolini para celebrar os 100 anos do seu nacemento. No convenio titulado O Pobo Canta intervendrán o docente Antonio Jiménez Merino, autor do libro Una fuerza del pasado, el pensamiento social de Pasolini, a xestora e creadora cultural Cristina Consuegra, o programador e crítico de cine Severiano Casalderrey e un servidor. Ao terminar o convenio haberá unha proxección da mediometraxe La Ricotta, organizada co Cineclube Padre Feijó. A inscripción ao evento é gratuita, previa inscripción na página web do Consello da Cultura Galega. E agora, así, despedímonos ata a semana que ven. Estaremos sempre aquí con máis cine. Buone visioni!